Meu querido José Luis. Dígame usted. Como está vostede? Todo ben, non? Ben. Esta semana imos demostrar o poder dos preves, das salsas. Moi ben, A mira. capacidade que ten un preve para cambiar radicalmente calqueira Claro, receita, calquer non? produto, non? Sobre todo produto. Mira, hoxe vamos facer pois con unha pasta. Unha pasta en sí, cocida, non sabe a nada. A nada. A nada, A nada. a nada. A nada. Entón vamos facer unha salsiña que vai ser un plato super exquisito. É dicir, con 4 cousiñas que temos por aquí, Exactamente, elevamos a máxima potencia o sabor da pasta. unha pasta que non ten nada. Non ten nada. Moi E mira, ben. os ingredientes vamos, xa vou dicindo según vou facendo. Me parece estupendo. Mira, Estupendamente. é un pouquiño de aceite, porque temos que darlle candela. Moi ben. Un pouquiño de touciño. Moi ben. Vamos a dar candela, que se torre un pouquiño, que se torre aí, a que solte toda a grasiña e todo o seu sabor. Como é ese efecto que diste moito? O do... Como se chama? Que teña a reacción Mayer. A reacción Mayer, que non me salía a min, como das salchichas. Pois hai unha reacción na cociña que iso é un espectáculo. No, porque solta os azúcares do produto. Aí é onde eu quería chegar. Os azúcares. Azúcar. Moi ben, temos aí o touciño, non? Vamos a dar candela. Aí estamos. Vamos a dar candela máxima. Estupendo. E vamos a botar tamén, como non, que xa estamos en temporada, de un boleto. Uns cogomelos como mandan os libros, Eso es, aí estamos. Ten pinta, José Luis, de que este ano vai ser un ano moi bo de cogomelos sempre que chova un pouquiño. Ten que chover, senón estamos fastidiados, E tamén non vai haber grelo se non chove. Se non chove... Non nace. E con que imos comer o cocido? Porque o repolo xa chega ben no brao. A ver, o repolo non está mal, pero onde se poñen uns grelos... Mira, aí estamos, vale? Dámoslle candela. Uns boletos... Exactamente. Uns bons cogomelos... Cogomelos, estamos aí. Moi ben. Vamos a dar un pouquiño de brandy. Poñá... Ou poder poñer un aguardiente daqui da zona tamén maravillosa. Un aguardente. Un aguardente, hombre. Ti sabes que eu son cabaleiro do aguardente? Hombre, é que ti eres de Porto Marín, xa o sei. Tiña que soltalo. Tiñas que soltalo. Non é por darme importancia, pero xa que son un gran amante do aguardente con moderación, pois hai que dicilo. Hombre, un pouquiño de viño branco. Un pouquiño de viño branco, E ademais de ben nacidos. Ser agradecidos. É dicir onde eres. É con orgullo. É tirar da terra, que hai que apostar polo noso, veña. Que eso sempre. Botei un pouco de viño branco, se xo dixe. Sí, perfecto. Vale? Venga, e damoslle lume para que evapore. Non vos preocupedes polo alcohol, porque o alcohol que poida ter tanto brandy, aguardiente ou que queiras poñer, eso evapórase nun momentinho. Todo, vale? Moi ben. Dámoslle aí. Recordamos que temos un pouquiño de touciño, temos os cogomelos, temos un pouquiño de brandy, un pouquiño de viño branco e as castañas cocidas que acabas de botar. Exactamente. E agora vamos con un pouquiño de pimenta. Moi ben. A verdade é que isto vai ser un espectáculo, Un pouquiño de pimenta, mira como recende xa, Isto vai ser un espectáculo. Vaya merenda, amigo. Un pouquiño de crema de leite. Moi ben. Un pouquiño de nata tamén, un pouquiño de tona, non? Tamén pode valer. Pode valer. Seguimos. Moi ben. Co platiño, damoslle daba voltas e na mesma. No mesmo momento... Deixamos un pouquiño máis e na mesma, pois, poñemos... Botamos a pasta. E agora xa vai surgir a magia. E agora é cando este prato, que é un prato sin máis, unha pasta fervida, vai se converter nun auténtico prato de alta cociña. Hombre, mira. Alta porque somos altos, nós. No, eres ti, eu non, eu son un chaparro, Entre os dous facemos unha boa media. Sí, Quijote e Sancho Panza. Moi ben, aí va. Moi ben, mira que pintiña ten, mira. Aí estamos. Moi ben, quítoche a culler para que ti podas empratar a gusto. Vou quitar todo isto para que o compañeiro tamén poda ver a gusto.
E mentres eu probo, José Luis, ti podes ir dicindo xa Moi ben. a túa frase, porque isto é un éxito absoluto. Mirade. E demostramos que cun bo preve, cunha boa salsa, cámbiase totalmente un prato. Hombre, aí Eu estamos. vou probar e ti valle dando a túa Moi fraseciña. ben. Queridos amigos do Bo Comer, espero que vos gustara e que vos animedes a facela. Non te queimes, non te queimes. É que